Curtí haya dicho que Mario tenía una impaciencia mal disimulada. Pero que no iba viendo próximo a su matrimonio con mujer que ama, no le sucede lo mismo. O 8 de xuño, Marcela Gracia Ibeas e Elisa Sánchez Loriga, facéndose chamar Mario, casan na igrexa de Sanxurxo. Eu coñecía moito a Elisa, chamábame tío, e sempre que a visitarme viña vestía saias, como ten que ser. Xulgue a miña sorpresa cando o 1 de maio vexo a entrar vestida de home con sombreiro cordobés. Quedei estupefacto. Mario díxolle que estaban equivocados co seu sexo. Era varón, estaba recén bautizado e quería casar porque deixara encinta a unha moza. Pediulle, por favor, que fora o seu padriño. Os noivos estaban contentísimos. Ela vestía un traxe moi elegante. Con que coquetería levaba mantilla.